café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Micaela Beiro, facilitadora en constelacións familiares pola Hellinger Science Cudec. Benvida, Micaela, moitas gracias por vir. Moitas gracias a ti. Hoxe imos coñecer un pouquiño mellor a Micaela e tamén que é iso das constelacións familiares, no? Que a moitas persoas lle sonará como raro, no? Un concepto así un pouco extraño. Como definirías ti, Mica? Bueno, pois as constelacións familiares, algo raro é. Non, tampouco é aí como fácil de explicar, pero, bueno, eu explico hasta onde podo, non? Unha constelación familiar é como unha representación, digamos, unha escenificación de dinámicas que están, pois, ocultas detrás de un tema, de unha cuestión. Entón, búscase como cal sería o nudo que desencadena ese problema, en que dinámica familiar estaría implicado ou oculto. Eso móstrase a través de uns representantes que salen aí a escena, non? Non se pode confundir co teatro, porque eses representantes non teñen un papel dado. O sea, eu, si saco alguén que represente a un pai, eu non lle dou información sobre ese pai, porque eu tampouco a teño. Esa información, no momento en que esa persona sale aí a ese campo, pois aparece como, pois creo que desde a física cuántica, das pequenas partículas, non desde logo desde a concepción cartesiana de espacio-tempo, desde aí non o podes entender, e tamén desde todo que é a epigenética, non, de como nos xenes tamén viaxa unha información de tipo emocional, non? Entonces, desde aí pode ser que o entendas. Como chega a esa persona que é representante? Eu teño unha imaxe, non? Cando eu vivín en propio corpo, que eu non entendo moito pois do que é unha nube informática, todo eso, a min aínda, sabes, como que o da electricidade aínda me queda como así un pouco abstracto. Podo entendelo, claro que sí, podo entendelo, pero non, sabes, como que como se materializa eso? Eso aínda me queda longe, desto igual, é como que hai unha información do sistema que está aí en Dropbox ou no que sea, nunha nube, non? Hai unha nube de información e no momento en que ti te colocas aí nese campo sin ninguna intención, como aberto o que veña, es como un canal de baixada desa información. Entonces, esa información pasa a través de ti e mostrase, manifestase. Isto é así. E ti non sabes, eu polo menos non sei como, pero que ocurre, sí, é como experimentalo. E cando experimentas, sabes de que estou falando, senón é un pouco difícil. Para min a palabra é que cando te colocas aí é como que eres tomado por unha forza maior, non? Eres tomado por unha información que aparece e ti simplemente a mostras, nada máis, non tes nada que facer. Entonces, aí pois é como que sale información relevante. Mira, eu divajo moito, se ves que o fago, pois para. Eu penso que é un tema moi abstracto que require como concrecións. Sí. Concreto. Eu este fin de semana, por exemplo, estuve nun curso de formación con Stefan Hausen, era un dos grandes consteladores, non? Eu salín como representante nunha constelación. Entón, eu estaba aí e a min a palabra que me viña é eu teño a chave. Eso era o que venche así unha información que para ti non ten sentido ningún, pero na dinámica esa, non? Que se estaba mostrando ali, ao mellor si a ten. A min, como Stefan non me preguntou o que se me estaba movendo nin nada, pois eu non comentei nada. Bueno,
ese día acabamos o taller, fun para, quedaba na casa de unha amiga que é común a esa xente que estaba traballando Sí. o seu problema, non? O día anterior. Bueno, total, levantei pola mañá, marchei para o curso, e cando estaba xa no curso dixen, ostra, a chave. Non me acordei de deixar a chave a Mónica. E dixen, dá igual, porque, sabes, doulla a esta xente. Nin nese momento como que fixen o clic, que ao mellor ti xa estás vendo, non, a relación. Pero nese momento non. Entonces chego ali, e cando iba a sacar a chave para darlle a José, non? Dixenlle a chave. E aí foi como que se encaixou todo o movimento. Porque, en realidad, somos un movimento dentro de un gran movimento, non? O movimento empezou nesa constelación, bueno, empezou moito antes, pero nesa constelación móstrase, non? Dinámicas que estaban, bueno, era un tema de herencias, un tema dunha finca, e dunha casa que houbera aí, pero bueno, era o tema desa finca, non? Entonces, ese movimento empezou a abrirse aí, pero seguiuse abrindo inconscientemente, ou para min a chave era unha chave, pero cando ya estaba dando, cobrou significado. Ese movimento. Fui consciente? Non. Cando estamos falando do que se mostra en constelacións, é algo do que somos conscientes? Non. Porque unha constelación o que fai é como un gran angular, non? É como que vai abrindo, abre a mirada, e se só estabas enfocando aí, non? O problema que tiñas para vender esa finca, pois desde aí non ves, pero se abres ángulo, de repente, pois podes ver que máis cousas hai implicadas, que cousas hai implicadas aí, que son dinámicas familiares. Casi non, todos, non? Tendemos, todos os sistemas tenden a repetir como dinámicas ocultas, inconscientes, e por eso che choca, non? Que dixa, pois mira, pasoulle igual que a seu pai, ou igual que a seu nai, ou como a seu abuelo, ou tal. E ti non te das conta de que ti estás repetindo exactamente o mismo. Mira, había outro rapaz, e xa concreto un poquinho máis, que tiña problemas con seu pai, non? Bueno, seu pai separárase tal 2 veces, despois separarse da nai, e el, cando entrou, dixo, presentouse como alguén moito máis maduro, que el non estaba, non? El eso sí que non o repetía, entonces o Estefan foi facendo preguntas, e non era verdad. O sea, si repetira para non se dera conta. Si deixara a primeira muller, si estaba con esta segunda, estaba en crisis. Igual que seu pai. Solo que nos damos conta ou non nos damos conta. Entonces, unha constelación o que fai é poñer luz sobre un tema. É unha ferramenta super valiosa e super rápida, o sea, porque non estou dizendo que sea nin a mellor terapia, nin siquiera que sea unha terapia, pero sí é unha ferramenta que nos axuda a ver o que hai de fondo sobre un tema que nos está impedindo vivir ben. Básicamente sería eso. E o desenvolvemento é ti chegas ali co teu asunto, entonces a través deses representantes mírase a información que a mellor ni siquiera ti tes ou non és consciente, pero sale aí. E despois é como que se abre esa ventaniña e os pasos telos que seguir dando ti. Non nos dá unha consteladora. Se alguén ven ali para que eu lle solucione os problemas, pois está equivocada, porque eu non lle vou a solucionar nada. Pero si a vou acompañar para que vexa o que hai, non? E cal sería un camiño a andar
para salir de aí. Mira, Stefan facía como moi gráfico, é como que estamos aquí metidos nunha burbulla, esta é a nosa familia, non? De orixen, e se te quedas aí, nesa burbulla, asfixiaste. Desde aí repítese o que hai aquí dentro. Entonces, a sanación sería abrir, non? Esta burbulla, non escapar dela nin explotala, nin nada, porque esta é a túa base, non? Entonces abres e vaste, creas espacio para que se poda facer de outra maneira. Eso sería unha constelación familiar. É moi interesante porque eu, por exemplo, que son coach e traballo con temas de consciencia, no? De facer preguntas, investigar, e chega un momento que xa o proceso coa parte mental non chega, non? Por eso a ferramenta que ti presentas, e xa sabes que a recomendo moito a amigas e a persoas coas que traballo en coaching, porque chega un momento que xa hai máis do que vemos, non? Hai máis do que mentalmente, conscientemente coñecemos, e ter esa luz prendida, no? Dunha facilitadora como a ti que nos axude a abrir a panorámica e a ver cousas, podenos levar a solucionar problemas que o mellor non sabíamos que tiña, no? Estaba pensando agora en Alba Flores, que está moito en boga estes días polo documental que fixe de seu pai, e decía que cando chegou a idade na que morreu seu pai, ela sentíase como que a súa vida xa se tiña que acabar, no? Claro. Se acabou a de seu pai a esa idade, porque ela tiña que ter permiso esa para... lealtade. E eu pensaba, ostra, isto tiña que traballalo con Micaela. Sí. No? E moitas veces hai así, no? Por exemplo, crises que se producen nas familias que non sabemos de onde veñen, mudanzas, cambios, cousas que non son túas, que ti sintes que non tes ese problema, pero que se está manifestando, no? E esa é un problema que mellor non te está permitindo avanzar e que se podería xestionar con esta ferramenta que ti facilitas. Sí, mira, eu cando fai xa moitos anos, eu agora estou xubilada, era profe, non? Maestra de primaria. E cando conocí todo isto das constelacións, pero empecé como ca pedagogía sistémica, que sería o tema das constelacións aplicado ao ensino, non? Bueno, pois eu estaba nunha escola en León, no Bierzo, e estaba tendo uns problemas porque eu sempre me considerei unha maestra estupenda, e resulta que me estaba aí como dando cabezas contra un muro, e eu non era capaz de resolver. Non vía o que se estaba movendo, pero si vía a miña incapacidade. E chegoume esta información así como é que a vida che vai presentando todo o que necesitas, non? E pois neses mesmos días nos que eu estaba desesperada, chégame unha información. En León vanse a facer as primeiras formación en pedagogía sistémica co CUDEC, que é esta universidade mexicana, non? Porque Angélica Olvera, que é a rectora ahora desa universidade, foi quen ideou o de aplicar as constelacións familiares á enseñanza. E para min é unha gran maestra, non? Despois de Hellinger é ela, para min. Eu formeime aí con ela, en León. Ela organizaba formacións por todo o mundo, e unha delas era esa. E aí fui donde descubrín eu estes órdenes do amor que lle chamaban Hellinger, ou leis de vida, que impepinablemente son así para todo o mundo. A máis importante desas leis, non, é o dereito a pertenecer, a pertenencia, porque somos mamíferos, somos grupales. Non podemos sobrevivir se che colles a un bebé ou tiras aí. Non podes sobrevivir, non? Entonces, é algo moi ancestral ese direito á pertenencia. De feito, cando pensas que está en peligro esa pertenencia, pois cando ti fas cosas de outra maneira e de repente che empezan a mirar mal. Aquí nesta familia non se fan as cosas así. Pois ese medo, non? A veces paraliza, che non das un paso máis. Ese é un movimento sempre de salud, que sería a mala conciencia.
poder soportar esa mala conciencia co grupo e ir avanzando, que foi o que fixe avanzar a humanidade, non? Pero ti tes ese direito a pertenecer ao grupo, sempre, sempre, sempre. E todo o mundo, fixera o que fixera, ten o mismo dereito a pertenecer. Por eso, cando non con a familia, polo que sea, porque hai algo moi doloroso, non se quere mirar, entonces non se fala deso. Na miña familia, por exemplo, meu abuelo paterno emigrou a Cuba cando miña avó estaba embarazada de meu pai, e meu pai conoceu aos 30 anos que foi a Cuba a velo, a buscalo. Pero o meu tío, por exemplo, que tiña 2 anos, ou un ano e pico, non conociu, non? E non se falaba. Eu fui, cando empecé a facer este traballo, cando entendín que eu estaba, porque hai como un amor cego cara a esos que non están incluídos. Ese era o meu amor cego. A ese abuelo que eu non conocí, ni me falaban dele, ni sabía como se chamaba. Nin vira nunca unha foto, nin nada, pero de alguna maneira eu estaba aí, non? Mirando para ele. E como faz cando hai unha persona que non se mira, tan importante, ademais, porque era meu abuelo, e que está excluído? Pois, ou buscas que a túa vida facer o mismo, non? Que fixo el, ou, que foi o que fixen eu, faz cousas como para excluirte. Entonces, pois, eres rara, faz cousas que son distintas, que non encaixan no grupo, e de alguna maneira ti estás dicendo, mirade o que está excluído, mirade o que está excluído, non? Bueno, finalmente sí, se pudo abrir eso, porque son moi tenaz, e aí fun buscando. Eso foi, bueno, para min, unha paz, unha salvación, non? E para o resto do sistema, pois tamén, para meu pai cando despois axudoume, non, a recabar toda esa información, eu, cando a tiña, e tiña unha foto, pois fixen así un cuadro, non? Ca foto do meu abuelo, de miña abuela, os abuelos paternos, e meu pai. E quedouse así, non? Mirándoa, e dixo, que cousa máis bonita. Fíjate. Que cousa máis bonita. E nalí, bueno, que se hai que cambiarlle o marco a este cual, porque está o seu tesouro, non? Eso, pois o meu pai xa era maior, cando pudo darse ese movimento na familia, non? E ademais as ausencias provocan moita dor, porque tendemos a mirar os que marcharon e os que están sinten que non son mirados suficientemente. Claro. Pero ao final é que ninguén está mirando a esa persoa silenciada, vai non? así, son como fractales, non? Que se van. Si meu pai non conociu a seu pai, o normal é que vira a cabeza para atrás para buscalo. Entón, eu que estou diante del, a mí non me mira. Eu miro a donde está mirando meu pai, que é o abuelo. Si teño un fillo, non estou nese momento mirando ao fillo, porque eu estou mirando a meu avó a través de meu pai, e agarrada aí a meu pai, mírame, non? Esta dinámica repítese cantidad de veces. E despois, pois, quero ser culpabilizar os pais por eso. Bueno, pois o que che trae moito mal vivir. Porque meu pai era culpable de non mirarme, non, ni siquiera se daba conta. Nin ele era consciente, era algo inconsciente. Claro, é como o corpo estou aquí, os meus ollos tamén, pero que percibimos, non, sobre todo cando somos pequeniños, é esa alma donde mira, non? Está aí, normal, é que necesitamos a noso pai e a nosa nai para sobrevivir e para vivir ben, non? Eso ocorre moitas veces. E na aula de primaria tratabas como se fora un sistema tamén, a propia aula. É dicir, no traballo, os compañeros de traballo somos un sistema, na familia somos un sistema. Eso é así. Sí. Mira, eu a primeira cousa que estou aprendendo de Angélica, que a que traballei foi ca miña importancia personal. E a primeira cousa aí como que che cae o chan. Eu non son importante para
como maestra, nin como consteladora tampouco, pero como maestra, por moito que me queiran os meus alumnos e alumnas, que así foi, eu sempre fui moi afortunada en eso, eu non son importante. Importante é súa nai e seu pai. Nin siquiera as materias tampouco son importantes. Porque se súa nai ou seu pai non están ben, esa nena ou ese neno vai vir ao cole e non vai estar ao 100%. Entón ti dixes, non, o importante é que te sepas os límites de España. Pero que bobada. Ou que aprendas comigo porque eu son a maestra number one. Non, desde aí non aprenden. Entonces, a min fui que o mellor era onde estaba eu, cando conocín isto era de ser, eu son a super profe, non? A comigo, vamos. E non é así, é empezar a incluir o máis importante, que son mamá e papá. Entonces, eu na miña escola tiña sempre, non? O mural con todas as fotos de mamá e papá cos fillos. E a veces había algún que iba físicamente hasta ali, non só que o mirara, sino que iba físicamente hasta ali, e dixía, ai, por favor, axúdame a facer esta, o que fora, non? O boteche de menos. Eso é importante, é que a familia, tal como é, tal como sea, tal como é o máis sagrado para ese neno, para esa nena. E sempre, de nenos, de maiores, de vellos, sempre, papá e mamá sempre, non? Papá e mamá. Din que, perdoa que te interrumpa, Micaela, a palabra que máis se escoita nos hospitales, nas residencias de anciás, mamá. É como que sempre, mamá, papá, non? Sí. Moi impactante cando lín ese estudo. Sí. E ninguén se completa se non é con mamá primeiro e despois con papá. Ninguén está completo, nin está disponible para a vida, non? Para o que ten que facer. É sempre mamá e papá. Como sean, porque as mamás e os papás tamén somos personas, somos imperfectos. Somos seres imperfectos. Temos as nosas cousiñas. E ainda así pasamos a vida e sostuvémola. E iso é suficiente. Despois fixamos o que pudemos. Pero cando un fillo di, non fui suficiente, porque non me mirastes o suficiente, porque non me coidastes, porque non estabas aí, porque estabas sempre traballando, por o que fora, porque me deixastes cos abuelos, aí non pode, non está tomando a súa nai e a seu pai. Nunca vai a ser feliz. Nunca vai estar completo, sempre vai estar na demanda. E tamén é certo que o corazón dunha nai ou dun pai, cando un fillo está no reproche e na demanda, doi tanto que serra, non? Entonces, Hellinger di, o primeiro é de ser reconocer o que é, reconocer o que foi. Non ten por que ser un conto de hadas. Foi así. Porque se ti negas, non? Hai cousas moi dolorosas e que costa reconocelas, non? É de ser, ali había unha nai que perdera unha filla de 12 anos, había uns meses, non? Non fui capaz de reconocer que a súa filla non estaba xa aquí, non? Pero é un primeiro paso, reconocer o que é. Se ti reconoces o que é, non é de ser genial, todo estupendo, meu pai foi super maravilloso, miña nai unha... Non ten por que ser, foron persoas que che daron a vida, que che cuidaron, a iso é para inclinarse e dar as gracias. E reconocer como foron, así tal como foron, así os tomo, porque non foron de outra maneira. Se eu quero, sabes, decía Angélica, cando estaba en infantil, pois mandaronme pintar unha vaca, e a vaca maravillosa estaba ali, non de modelo, eu pintei un jarabato. Entón, cando me fun para casa, ese jarabato non eu quería levar a miña nai, le roubei a vaca perfecta. Entón, é como que a vaca perfecta é tal como é. Non hai outra.
E se temos, por exemplo, un pai, unha nai, porque isto eu atopo no meu grupo de amigas, supoño que a todo mundo lle pasará, no? Pois un caso dun pai, por exemplo, no? Que é o que me ven á mente, sin dar nomes, un pai que é absolutamente imperfecto e non está presente na vida do seu fillo, e ademais é recomendable que non estea presente na vida do seu fillo. Neses casos tan extremos, como lle damos presenza ao pai para que o neno, que é o que nos interesa, o neno estea ben e flúa pola vida e disfrute e sexa feliz? Mira, eso comentei yo onte nunha constelación individual con unha clienta. Si ti é algo así fácil de ver, si o ves así. Si ti estás mostrándolle ao teu fillo que seu pai, o sea, que non hai nada aproveitable nel, que seu pai é un maltratador, que seu pai non o atendeu, que seu pai tal, si ti lle estás mostrando esa imaxen, o teu fillo vai ser igual. Porque el vai a tomar a seu pai sí ou sí. Porque é seu pai, non hai outro. Podes inventar outro, podes poñer outro na casa e de serlle que é seu pai. Pero é que non é así, non funciona así. Seu pai, que o que lle dou a vida, despois pode ter outro pai que o coide, non? Pero ese pai ten que ser reconocido. E dixeño, se ti lle mostras todo o que é negativo, ele é o que pode tomar. Entonces, ele incorpora a mitad de sí é seu pai, a mitad súa nai. Isto é así, o 50%. Xa podes ti crialo, o que quieras, pero o 50% é papá, o 50% mamá. Si mamá non lle dá o permiso ao fillo e lle mostra esa imaxe de pai malo, o seu fillo vai ser así, a mitad del vai ser así. Entón, ainda que solo sea por eso, mira, busca algo bo de seu pai. Porque cando decidistes a ter o fillo con el, non? Algo bo tería. E despois, ao largo, ninguén somos nin bos de todo, nin malos de todo. Ninguén na vida. Todos somos, Angélica ten unha palabra que me encanta, que é malibuenos. E todos somos así, malibuenos, ou bueno e malos. Sí. Dá o mismo. Entonces, o sea, a un fillo hai que dar permiso para ir ao pai e mostrarlle esas cualidades, non? Que ten o pai, que ten toda a persona. Boas cualidades. Porque así o fillo pode tomar a seu pai tranquilo, non? E, por exemplo, dicir, pois, na nosa relación, por exemplo, como parella non funcionou, pero o ser pai é algo diferente, non? Claro. Ti, tamén como pai dos teus fillos, o pai dos teus fillos ten que ter un lugar, sea como sea, importante. Aínda que doa. Aínda que doia. Porque é o pai dos teus fillos. Entonces, é unha persona importante, solo por esa razón, solo por eso. E todos pasamos unha etapa na vida na que decimos, eu non quero ser como meu pai, non quero ser como a miña nai, non? Que mo que fuximos dai. E eu lembrome cando fun nai dicíndolle a miña filla cousas que me decía a miña nai, non? E dicía, falaba coa miña irmá e riámonos e decía, jolín, é que mamá me poseeu, non? Estou dicindo non tal porque son cousas de maiores, non? Cousas que se decían en casa e ao final que iramos ou non, a presenza dos pais está sempre aí e forma parte de nós. E que iramos ou non, esa familia que pertenecemos, non? Pois imos a pertenecer sempre, inda que nos vayamos a donde sea. E cando formamos a nosa familia, esa nova familia ten prioridade, pero nunca explotamos esta burbuja que decía, sempre imos como ampliando. E a miña familia de orixen sigue sendo esa, non? As miñas raíces son esas, que son as que lle paso a miña descendencia, que a veces pensamos que somos, sabes, que vimos por ciencia infusa aquí, e somos como, non queremos ser como a mamá e papá, nós somos unha generación espontánea que saliu aí, sabes, da fonte, e non, o quieras ou non, ti ves de aí, de onde ves, eso ten un peso, e todas esas lealtades que, mira, ti si pensas cando eras pequena, non? Cando eras unha nena, recordas a alma desa nena, te vas aí, ves o profundo amor que tiñas a mamá e a papá. Ese é o que nos move.
Ese é o que nos move. Cando eso está, non como tranquilo, completo de ser así tal como eres miña nai, e así che tomo e douche as gracias polo que pudestes darme. Do que non pudestes, pois me vou encargando eu, que xa son maior. E a teu pai o mismo, aí complétase, e aí xa ti tes como moita máis liberdade para facelo, non moitísimo tampouco, pero máis liberdade para facelo de outra maneira, para facelo a túa maneira. Tiñamos anotado unha serie de Netflix que se pode ver por se alguén quere ampliar un pouco a información, que se chama Mi outra yo, ¿no? Non nos quedou tempo de falar disto, xa estamos chegando ao final do programa. Ai, que rápido, por favor. Isto pasa voando, pero xa levamos media hora, non quero que Juan me mire mal. Bueno. Entón, contanos, Micaela, a última pregunta que fago sempre, cal é o teu lugar favorito de Ames? Bueno, é unha pregunta trampa. Pero vou a dizer que o meu lugar favorito é o Milladoiro. Por unha cuestión afectiva, que ali está medrando a miña neta. Moi ben, pois moitas grazas, Mica, por vir hoxe a falar con nós. Quedásenos curto o programa, podría estar falando contigo un día inteiro. Bueno, porque tamén falo que me desparramo, que ao mellor ni siquiera concretei o que ti querías saber. ¿no? Bueno, damos unha visión así xenérica, e se alguén ten curiosidade e quere saber algo máis, pode mandarnos as preguntas á radio e facemos unha segunda ronda de radio respondendo dudas ou o que xurda, vale? Graciñas a Ames Radio por darnos este espacio e a Juan por aturarnos un día máis aquí desde a pecera. Vémonos en 2 semanas. Moitas grazas. Gracias. Vale.